para USA. Como tamén se volve a enganchar o Compos. Temos 4 posicións e 6 equipos ben posicionados. Correcto. E quen decidiu pro Compostela? Pois Recova. Chamase Gonzalo García e todo mundo le chama Recova. Outro gran gol, E que pase que Recova ten o nivel tan alto. E esa máis camiseta xa non lle vamos dar. Cantas leva? 2 ou 3. Este é un golazo. Sí, creo que están a ser decisivos nesta segunda volta, non? Tanto Recova como Diego Rey tamén, non? Que estuvo a punto pois, de sair no mercado de inverno e está a resultar decisivo pois, tamén nas súas aparicións. Aí temos o gol do empate do Dubra, un equipo que vai a ter casi imposible a permanencia, pero que pelexou ata o final neste partido, o que marca é Gonzalo Suárez. E quen acaba desequilibrando o partido? Diego Rey non estaba, que fora expulsado Correcto. A semana anterior. Pois aí está Recova. Isto non é publicidade subliminal. Pois pasou. 2-1, os 2 goles de Recova, que está facendo un temporadón no Compos. Viña tocado aí, quería coller a forma e...